Réplica do señor Rodas Chapela. Mire, señora conselleira, a prevención era unha demanda que estaban a facer os colectivos sociais e o propio Concello de Carnota. Estaban postos á súa disposición para implementar medidas que reforzasen e valorizasen o museo. Vostedes decidiron ir por outro camiño, a pesar de que a experiencia dos anos pasados debería axudarnos a ver cal é o camiño verdadeiro. Vostedes o que fixeron foi apostar polo modelo de extinción, pero sobre todo polo modelo do clientelismo político. Non tuveron rubor ningún a volver a recuperar, por exemplo, as brigadas de pantuflas, por exemplo. Pero é que lle digo máis, señora conselleira, as medidas reais son que efectivamente o luns por primeira vez foron á praia con unha pala e resulta que olvidárase de levar o tractor para poder retirar os 30 centímetros de lodo que saen nestes momentos acumulados. Esa é a realidade. É a realidade que foron facer unha fantástica operación a través por medio dun helicóptero e lanzar palla que aínda está ali sin ser esparecida na súa totalidade, representando eso menos do 1% da totalidade da superficie que ardeu. Esa é a súa política, a política únicamente baseada na propaganda. Eu dicíalle ao principio con criterio, aprenda dos errores do pasado, aprenda da historia e tome medidas e, sobre todo, apóyese nos colectivos sociais que están pedindo algo razonable que é que se poña en valor e, sobre todo, no Concello de Carnota que está á súa disposición para traballar polo monte, para traballar pola riqueza que atesoura o monte do Pindo. Moitas grazas, señora. Moitas grazas.